Xove é un concello a día de hoxe eminentemente industrial, sobre todo pola presencia da multinacional Alcoa que fixo cambiar pois un pouco as variables económicas do concello, a forma de vida sobre todo da población tamén. Non sempre foi así, tradicionalmente, antiguamente, pois o concello de Xove vivía da agricultura e da pesca sobre todo, non? Había moitas empresas dedicadas á pesca e á extracción do peixe, moitas familias vivían directamente dos nosos recursos e dos recursos que dá a nosa costa. A día de hoxe, a pesar dese cambio, do paso dunha economía basada no sector primario a unha economía basada no sector industrial, pois hai unhas especies que siguen sendo moi importantes e xeneradoras de riqueza no noso concello. En este caso, pois o percebe ten un valor moi importante na economía de moitas familias do concello. Hai familias, sobre todo mulleres, teño que dicilo así, que se dedican á extracción do percebe, que é o seu medio de vida, co cal ten unha importancia moi grande para esas familias, para a súa economía familiar. Esta xente dedícase durante todo o ano á extracción e á venta deste produto que a costa de Xove xenera dunha maneira totalmente natural e moi boa. A costa de Xove, pois, polas súas características, eses acantilados pronunciados, pois dan unhas circunstancias que o percebe aquí medre dunha forma excepcional e de unha calidade tamén excepcional. Como digo, pois é moi importante para a economía municipal, esas familias que viven da súa extracción. Ao mesmo tempo, pois o polvo, tamén polas mesmas condicións que ten que reúne a nosa costa, pois medioambientalmente xenérase unha biodiversidade importante no mar e o polvo non é alleo a esta situación. Entón, son as condicións para que se reproduzca de forma moi boa, que o pulpo tamén teña unha calidade excelente, así se é recoñecido nos mercados tamén, e hai unha serie de familias tamén que viven pois da súa extracción, tanto do percebe como do polvo. Podemos decir que son dos recursos importantes para o concello de Xove, que dan pois o sustento a estas familias, e que é algo que temos que cuidar dende a propia administración. Cuidamos a nosa costa, sabemos que é un recurso importante, non só pola xente que vive directamente do mar, sino tamén por un cuidado do medio, unha preocupación polo cuidado dos nosos recursos, de ter unha costa completamente ben conservada, que teño que decir que permaneceu a salvo do boom urbanístico que afectou a outros moitos concellos e a outras moitas zonas de costa que estropearon pois ese contacto coa natureza. A costa de Xove permaneceu a salvo, froito tamén de ter unhas condicións e unha normativa urbanística que fai que esa zona de costa teña unha especial protección, non permitindo actuacións agresivas co propio medio. Entón, pois é tamén a nivel turístico unha zona moi importante. Como digo, pois é importante a protección, é importante o traballo que se fai tanto a nivel turístico como a concienciación das novas xeracións da importancia que ten a conservación dos recursos. O polvo, tanto o polvo como o percebe, extraense de unha forma totalmente artesanal, como se facía antigamente, o pulpo con nasas de pequenas embarcacións e o percebe de forma totalmente manual, co cal eu creo que é algo que respeta tamén o medio ambiente, algo que estamos moi orgullosos da nosa costa e que é un recurso que temos que intentar protexer tamén dende as institucións, e en esa idea estamos tamén dentro do Concello de Xove. É un mundo moi difícil, é un mundo no que necesitas moita forza, moita forza. O mar require forza, forza e voluntad. E voluntad teño aí toda. E xa che digo, teño a sangre é salitre. A miña sangre é salitre, eu non me move naide do mar. E seguirei no mar. Nós ir ao mar e volver un día de Nordeste non é que o faiga calquera, non, hai moi pouca xente que o faiga. E o día seguinte volves. E o día seguinte volves. E
e vas ao mar, papas nordeste, papas frío, papas ao granizo, ves con 5 kilos de pulpo que non che mereceu a pena e ao día seguinte volves. E volvemos todos. Ainda que volva a estar o mar malo e ainda que pescaras o día anterior 5 kilos. E dices, malo será que hoxe non pesco. Ou hoxe metín os riceiros máis pa ali a ver se pesco. En inverno, sabes o que doi o salitre nas orellas? Eu sí, sabes? Estou orgullosa de aguantar aí e de vir con un mal tempo de olas de 3 a 4 metros e virte pa terra, co traballo feito. E vir que dices tú, dadme algo, porque eu ir tirada na cuberta, de reventada, pero con un orgullo encima que non o quita naide. Hai xente que non ten esa cousa de dicir, ostris, pois hoxe fixen ben o meu traballo. E aguantei. Estou falando do ano 94, 95, por aí, que foi cando empezamos en realidad a traballar con isto, xa con Seguridade Social e con todo. Pero daquela non se traballaba nada máis que moi poucos días ao mes, e cando había un pouquinho de mal tempo xa non se iba. E cando nosotros empezamos tampouco lles gustou moito a xente, non a que está ahora, a xente máis maior que estaba antes, que as mulleres se incorporaran ao mar. Tampouco lles gustou moito. Ahora non hai ningún problema, pero cando nosotros empezamos non lles gustou moito. Como recordo unha persona bastante maior que me dixo que, que estábamos ocupando un posto de traballo dun padre de familia. Eso quedoume grabado. E bueno, pois nosotros éramos unha madre de familia, tamén. Empecé a trabajar de mecánico de embarcaciones e vendíamos trajes na mesma náutica, se vendían trajes de buceo, arpones, aletas, non sei que. E me picou el gusanillo da pesca submarina. E a partir de aí foi como... El mar ya pasó a ser como lo máximo para mí, quiero decir. Entonces, y el percebe, pues es de lo del mar, yo creo que es la parte que más me gusta. Porque antes era unha labor meramente extractiva hasta que se acababa, hasta que limpiabas unha pedra, ibas para outra pedra e hasta que quedaba pelada. O sector concienciouse de que o percebe, que ten, entre comillas, a sorte, o percebe, como especie mariña, de ser menos sensible a factores negativos ambientais, como poden ser os moluscos, bivalvos. Están estes días oindo falar da toxina, eso o percebe non lle afecta, o percebe é moi resistente. É dicir, se vamos un ano inteiro ao percebe, os 200 e pico días laborables que haxa, e pillamos 10 kilos cada percebeiro, depois hai que pechar o percebe 5 anos para que volva a recuperar. Entonces, nosotros para o ano queremos volver e para o seguinte, entonces gestionámoslo nosotros. O que non podemos gestionar é a contaminación que nai de mira dela, que afecta ao percebe, nin o furtivismo, que tamén afecta. O patrón maior convoca unha reunión a xente que está a esa arte, por o plan específico. Imagínate, o da NASA, o do polvo, convoca unha reunión e dice, teño que ir á Xunta, temos que ir á delegación da Xunta, temos que levar as nosas conclusións para que eles miren se as aceptan ou non as aceptan. E como a nós son todas as cofradías de toda Galicia. A esas reunións tú vas, aceptas, pois queremos que siga como hasta ahora, con veda de tal día a tal día, pois con tantos kilos de polvo por persoa e por embarcación. Levan, os nosos patros maiores levan esas conclusións, levanas para a Consellería do Mar, e entre todas as cofradías ou todas as federacións, porque, por exemplo, aquí temos a Federación de Lugo, que abarca 6 cofradías, pois cada federación, o representante, que é un patrón maior dunha das cofradías, leva as nosas conclusións, levas hacia ali, e ali todas se xuntan, debaten, e salen os plans. Son moi democráticos. Entran en octubre, ¿no? Sí, a finales de octubre, y nosotros tenemos sobre 15-20 días para informarlos. Miramos todos, los hacemos nuestros informes y se remiten a Santiago con nuestra valoración. La Nazaré, en este caso, que es la jefa de servicio de aquí, también manda otro informe que va conjunto con el nuestro, y entonces se hace un compendio de todos los informes y se manda para Santiago. Y es allí cuando deciden pues, si lo que nosotros informamos, si se acepta, no se acepta, si hay alguna duda, pues
Nos preguntan, se comentan y en diciembre es cuando sale la orden ya con todo lo fijado y aprobado para ese año, para el próximo año. Donde hai axentes de extensión pesqueira, que é unha figura moi importante, tamén eles participan, informando máis desde o punto de vista social, económico, organizativo, de comercialización. E logo, eses plans entran no meu servicio. No meu servicio que facemos como un conxunto. Miramos todo globalmente. E miramos despois que se, efectivamente, que os participantes estén habilitados para a extracción, que os participantes non teñan sanción firme, pendente de pagamento, pois non poderían participar, e facemos unha proposta no meu servicio. Unha proposta que levamos á conselleira, porque os plans de xestión de toda Galicia apróbanse mediante unha orden que firma a conselleira. Non só se mira o aspecto natural, sino tamén de venta. Claro, chega o verao, e chego as navidades ou cando son as comunións, e ves grandes momentos en que se quere ir a polo percebe. E non é incompatible co estado do recurso, porque, claro, o percebe, por exemplo, ten 2 picos, como quen di, de sobe ou de reproductores, pero, bueno, son ao longo de ano non está moi concretado. Entón, se pode traballar máis con eso, que poden aceitarse a época extractiva o comercio. Está a Xunta de Galicia ca as súas normas. Depois está o Goberno Central ca as súas. E depois ven a Comunidade Económica Europea ca as súas. E agora, por exemplo, as embarcacións artesanales, porque a pesca artesanal considérase embarcacións menores de 12 metros, iso para a Comunidade Económica Europea non existe. Tanto da que teña 12, 11, 10, 9... É un barco de pesca, peles é un barco de pesca. E dicen que hai que ter caixa azul, que hai que ter sistemas de localización, que hai que ter diario electrónico, e pouco a pouco van nos metendo, xa non nos colle todo no puente. A ver, eso sí que habría que separar o que é a pesca artesanal co resto da pesca. Entendes? É que se centran en unhas cousas que non son verdad. Que non son verdad. E é porque, polo descoñecemento, nas altas esferas do mundo, do sector, temos patróns maiores que a inmensa maioría foron mariñeiros, e son mariñeiros, e teñen lancha, que agora non están na lancha, pero siguen tendo a lancha, ou o barco, e saben o que é, e a impotencia que teñen é impresionante. Un acto de presencia. Quiero decir que ver que después de vez en cuando pues viene una persona a preguntarnos pues cómo va la situación, problemas que tienen otras cofradías, si necesitamos algo puntual. ¿Qué vas a poner? Un buzón de sugerencias. Porque a fin de cuentas yo creo que si ahora llega la consellera y dice, mira, bueno, como hay poco percebe, vamos a hacer el percebe 2 años y el erizo 4. Claro, dices tú, y yo entonces en estos dos años, ¿qué hago? Claro, pues no, os daríamos una subvención, os daríamos, bueno, ¿qué pasa? Que no es que la consellería te esté jodiendo, es que si la única manera de que siga habiendo percebes es cerrar 2 años para que dentro de esos 2 años tú puedas volver a vivir de eso, y a lo mejor cada 10 años hay que cerrar uno, bueno, pues es algo con lo que hay que contar. Si es la única manera, que no digo que sea esa la manera, pero si se pueden quitar un poco los furtivos, si se puede respetar un poco más la zona, si se pueden hacer unos estudios mejores, pues es que al final, ¿a quién le favorece? ¿A los de la consellería? No, te favorece a ti. Porque hai un prexuicio moi antigo no mar, que non podes levar paraguas para unha embarcación, ninguna muller que dá mala sorte. Entonces é normal que haxa xente que se quedará así un pouco, que tal, ou que dixeran, esta durará unha semana. Hai anos era impensable que algún armador enrolase unha percebeira. Impensable. A los hombres se les supone la validez como a los toreros el valor y nosotras tenemos que demostrarlo. Bueno, pues seguiremos demostrándolo con iniciativas en las que, mira, ahora andamos con la iniciativa de las ostras y de nuevo pues un buen grupo de mujeres remando al mismo tiempo y sacando un producto nuevo, diferente y en el que ponemos tanto la cabeza como el espíritu. Y creo que no es más, que no hay más. Ribadeo
hai presidentas das agrupacións de percebeiros, porque hai moitas máis percebeiras das que a xente pensa. En esas agrupacións está entrando xente nova, rapazas de 20 e pico de anos e por aí. Eu vexo que sí que cambiou, o sea, unha no número. Na mentalidade dos propios percebeiros, homes, están atrevéndose moito a asumir funcións de mando dentro das súas propias organizacións. O sea, xa incluso se presentan a ser presidenta dunha agrupación ou patrona maior, xa hai patronas maiores en cofradías que teñen un sector percebeiro moi importante. Salvo na Federación Nacional que tiña un secretario e todo o resto tiña secretarias. E son o que son porque tiña secretarias, porque tiña mulleres detrás de mí, senón sería imposible. A miña secretaria da cofradía é unha muller. A miña secretaria non é secretaria miña, é secretaria da Federación e a secretaria da cofradía, non confundamos. Non é que o patrón maior teña unha secretaria. A cofradía ten unha secretaria, que neste caso é unha muller. A Federación Provincial ten unha secretaria que é unha muller. O GAC, do cual sou presidente, ten unha xerente que é unha muller. Hai dúas administrativas que son dúas mulleres. En Madrid teño un secretario general, pero teño unha secretaria general adjunta, non teño, ten a institución, e dos técnicos, das mulleres técnicos. É dicir, eu podo ser presidente en 5 sitios, porque detrás sempre teño unha muller que é que, ao final, aunque parece mentira, é unha cara bonita, aunque parece mentira por razóns obvias, pero ao final é unha cara bonita, pero que realmente quen teño confianza é na xente que teño detrás. Pero a nosotras ser mujeres en muchos aspectos nos vino bien, quiero decir, notamos una ayuda superior. ¿Dónde te encuentras el escalón? Donde toda la vida lo hubo, en una lonja, pues en lo que siempre te miraron así como diciendo, Dios mío, tan rubia, como que no. Aquí hay un caso que es muy gráfico. Los botes vienen en palés enormes y cuando sistemáticamente, como nos cambian el transportista que nos lo trae, tenemos el mismo problema. Pero sois todas mujeres, no vamos a dar hecho. Sí, hombre, sí. Siempre digo lo mismo, no somos machos, pero somos muchas. Deja que empujemos todas. Y el palé entra. Hablo con gente que lleva 10 años, por ejemplo, a los percebes, en la zona de Ribadeo, y me dice que año tras año se nota que hay mucho menos percebe. Las razones, la verdad que cambio climático, contaminación, furtivismo. Pero eu creo que o recurso, a veces, si se fai unha explotación un pouco máis sostible, intentando controlar o furtivismo na medida que é controlable, intentando non pasarnos dos cupos, intentando entresacar de onde hai máis, que incluso a veces daría acceso a que entrasen máis persoas no sector percebeiro. O sector percebeiro, en número de persoas na Mariña de Lugo, foi disminuindo cos anos moito. A ver, eu non quero botarlle a culpa a naide de quen explota os recursos mariños, pero eu só podo dicir unha cousa. Cando foi do Prestige, estuvo, bueno, polo resto de Galicia non sei o que pasou, cada un tal. Aquí no norte, a Baixura traballou. Solo amarraron os arrastreros. Estiveron amarrados o tempo que lles permiteu a Xunta, mentras pagaron. Non sei se foron un mes, se foron 2 meses. Solo os arrastreros, Estiveron parados ese tempo, nunca tanto peixe houve no mar. Había de todo. Pulpo, calamares, rapes, besugo. Había de todo no mar. Os que andaban aos miños pescaban, os que andábamos ao pulpo pescábamos, os que iban ao palangre pescaban. Todos pescaban. Eu non é por botarlle a culpa a naide, pero eu penso que o arrastre algo ten que ver, Era un día pola mañá moi cedo, era casi noite, e entón eles estaban traballando con unha luz. E as planeadoras que salían de Portocelo víronos, entón saltaron, e nosotros estábamos por terra, éramos 5, estábamos os 5 percebeiros da pé, estábamos ali, e había 2, 3 dos da flote.
E, claro, víronse rodeados por nosotros porque non pudieron escapar, porque eles empezaron, ven aí, todos rodearon. Entonces, rodeáronse, e eles, un sentouse e baixou a cabeza e quedouse así. Pero o outro estaba moi altivo, e estaba rodeado de 7 personas cas palferras na mao, e non se inmutou lo máis mínimo, dixo que, incluso que está xogando co pan dos nosos fillos e tal, e que ele tamén tiña os del e que volviría. Pós-denuncias de que hai furtivismo, pós-denuncias de que nos están levando o percebe. Por poñer un exemplo, falo disto como se digo outra especie. E o que veñen é presentarse no muelle 1 hora e media despois da baixa mar, porque saben que vimos os profesionales. E veñen nos pesar, a ver se nos pasamos 1 kilo ou non do noso cupo, e mirar que traigamos todo ao día. Non foron mirar a punta de Roncadoiro, a isla de Sarón, que había unha planeadora facendo o paripé cas cañas e había un por ali buceando aos percebes. Iso non porque teñen que baixar a zodia deles, é moito movimento, moito molestarse. Pero como falache, e puñeche entón que hora que facemos, non chamamos a naide. Eu, polo menos, vexo un furtivo ou alguén, é que non chama a naide, porque, por experiencia, sei o que pasa. Avísalos e veñen te vigilar a ti, e molestarme a min e interrumpirme a min no meu traballo. Entón, ao fin e ao cabo, nós temos presunción de veracidade, é dicir, nós cando chegamos a un lugar e vemos e podemos constatar que se está cometendo unha infracción, nós evidentemente levantamos un acta dos feitos ali ocurridos e se é considerada unha infracción, pois tomamos as medidas pertinentes. E se non podemos constatar os datos de que se estuviera cometendo unha infracción, evidentemente nós non podemos facer nada. Ahora, la Consellería, yo creo que intenta hacer un buen trabajo, pero que no hay medios. La costa es muy grande y que pueden vigilar. Ver a un tipo con una rasqueta escondido por ahí entre las piedras es casi una casualidad cogerlo. Nosotros también hacemos vigilancias todos los festivos y fines de semana y es muy difícil dar con ellos. Entonces la Consellería, desde mi punto de vista, tendría que tener muchos más medios. Muchos más guardacostas, más embarcaciones. Es la única manera. Si os jueces lo ponen seriamente el tema, igual sí. Pero si no se ven as cosquillas ao lobo, isto vai seguir igual. É máis efectivo impedir que se compre que non impedir que se saque. Hai que ter en conta unha cousa. Un furtivismo de bivalvos, ningún furtivismo é bom, evidentemente, partamos de aí. Pero un furtivismo de bivalvos, se ti colles a persoa que furtivou un bivalvo, ti o bivalvo é capaz de devolvelo. Se ti colles a unha persoa que furtivou percebe, se percebe é incapaz de volver a pegar, co cual se percebe xa morreu, co cual quizá onde máis fincapé hai que facer en aquelas especies que unha vez feito mal é irreparable. Entonces, ti sacacho percebe, non podes volver a pegar, eso xa non se volve a reparar. Co cual, sí que, aunque calquera furtivismo é malo, as consecuencias do furtivismo non son sempre iguales. Que as persoas, polo menos esas que sabemos nosotros de que sabemos positivamente de que levan anos por moita campaña que llevas a facer, volvo a insistir, e dixemos que os colocábamos, expoñíamos repartido por as cofradías, igual uno nunha, outro noutra, tal. Bueno, e non quixeron. Algún hasta dixo que non nos mareáramos moito, que estaban con el instructor, que se les había cogido, se les había sancionado, e dixeron que non les mareáramos moito, que teñan presa porque que estaba a marea baixando e que iban ir a marisquear furtivamente. Desde onde sale o pulpo, quen foi súa nai, pouco menos, hasta chegou hasta o Océano Índico, eu incidiría moito na comercialización, nas canles de comercialización. Hai moito que controlar e moito que frenar, moito. También nos ayudaría que fuéramos muy transparentes en la trazabilidad. Nosotras estamos siempre defendiendo que debía haber una web, como ya hay en algunos países del norte, en la que tú, tu lata, pudieras consultar tu lote, de dónde ha venido, qué barco lo trajo, qué día lo trajo, cuándo se ha procesado, y no tendríamos ningún problema en que eso estuviera publicado
y que fuera, que el cliente tuviera acceso a ello. O valor do pulpo, antes non se lle daba moito valor ao pulpo, porque claro, había tanta abundancia, tanto tal, que non tal. Pero agora, como hai moita demanda e pouco é a escasez de pulpo, pois agora é cando se aprecia o bon que era o pulpo daqui da pedra. Do polvo de Mauritania, o polvo de Marrocos, a nosotros aféctanos, nosotros non nos afecta, nosotros non somos os que vamos decir non queremos ese polvo aquí. Pois claro que sí, o que queremos é que o identifiquen. E que ao mellor a creación dunha denominación de origen, sempre que o sector, para min, se comprometese a leválo a raxatabla. É dicir, que non vañamos a ser nosotros os primeiros que metemos a pata. Igual que cando vas ás festas, non é pulpo gallego, non, eso que me rebenta. Que digan que é moito mellor, que non pela, que non merma, vale, perfecto. Pero non é pulpo gallego. O noso pulpo merma, o noso pulpo pela, pero o noso pulpo ten un sabor impresionante. E o pulpo daqui ten piel, ao cocelo ule o pulpo de fora non ule. Estás cocendo pulpo e parece que non estás cocendo nada. Fun para o mar, na miña época, canda a moitos. Era unha salida laboral, cousa que agora non teñen, non hai salida laboral, porque a administración non dá axudas, non dá subvencións, non facilita as cousas, ao contrario. Os que estamos non nos facilita nada, e os que queren entrar, menos aínda. Entonces, non vexo, eu a largo plazo, o futuro da pesca vexo sempre ainda menos. Pois que non dá unas ganancias moi suficientes como para poder vivir de ello solo, nada máis. Existe que pode ser trabajado a tiempo parcial, máis que hoy con outra, añadida con outro tipo de trabajo, pero así solo de marisqueo es difícil que se pueda vivir. Estamos en una zona en que la producción no es tan grande como la de las Rías Baixas, entonces aquí se saca un complemento salarial, pero no es un salario de por sí. É un traballo duro e sacrificado, un traballo moi duro e moi sacrificado. E logo, que soupesen, eso é interesante que sepan, o que costa coller un kilo de percebe, tanto a nivel de equipamentos como os que se desplazan na embarcación, a nivel de gasoil, etc., a seguridade social do mariñeiro que teño, darse de alta eles como autónomos, os percebeiros da pesca son todos autónomos. Os que andan ao pulpo, os patróns, os armadores son autónomos e o resto son asalariados que teñen que estar dados de alta na seguridade social, que teñen que cumplir unha normativa de seguridade e que teñen unhas inspeccións de certificados de navegabilidade, certificados de flotabilidade, etc. O que costa o mantenimiento desa empresa, porque é unha empresa pequeniña, e un percebeiro é unha empresa, el. E tamén ten que cambiar o traxe, tamén ten que cambiar os equipamentos, e ten que moitas veces de noite, estando cansado, ir a vigilar a súa zona para que non lle vayan uns furtivos a coller os percebes ao día seguinte. E que sepan o que costa, porque iso ven públicamente nos xornais, casi todos, na Mariña polo menos, nos de Mariña, que sepa a como está o kilo de percebe en lonxa, ou o kilo de polvo en lonxa, que está máis elevado do que estaba hai uns anos, pero é do que costa o chegar ao plato. Creo recordar que foi no 2005, estamos no 2018, de noviembre ou diciembre, que creo quedou aprobado por unanimidade
que se meteran as redeiras e as nascatillas, empacadoras, e aínda non está metido en ese Real Decreto. E aí estaba el 0,10, por exemplo, de coeficiente reductor para os percebeiros e para as artes menores. Vale? Entón, desde aquela tenen, por decirlo, un mes, como es 0,10, un mes al año de coeficiente reductor. Entonces, bueno, pues esperemos que desde aquela hasta hoxe xa han pasado uns anos e que se introduzcan a esas persoas que non estaban introducidas e a ver se se pode modificar ese coeficiente un pouco a alza. É dicir, se podemos poñer un 0,15 ou podemos poñer un 0,20. A min seguramente non me vai afectar nada, pero quero que as generacións vindeiras que sí que eso, que teñen que valorar que é unha profesión de moito riesgo e que a partir dos 60 anos xa moi largo, poñendo xa por moi largo, non debía de haber ningún percebeiro no mar. Porque, a ver, o que falábamos que é un suelo que non é liso, resbaladizo, que se perden agilidades e cousas coa edad, e entonces a esa edad non debía de haber nada. Tiñamos que ter un coeficiente reductor alto, como me parece que uns dos máis altos é un 30 ou non sei canto que teñen os como lle chaman, os estibadores, que me parece moi ben e que o conseguiron e parece moi ben que o sigan tendo, pero nosotros merecíamos iso tamén. Eso teño eu clarísimo e o digo en todos os sitios. Porque non é igual ser percebeiro aos 30 anos que ser percebeiro aos 60. Completamente diferente. Pero os que se queixan e non saben o que é, eu diríalles: vide un día comigo Caixa Nordeste pescar o pulpo ou unha baja de mar ao percebe. E depois xa diredes se é caro ou é barato. Tiña que facer concienciar a xente de que temos aí un gran recurso e que hai que valoralo, hai que valoralo. E hai veces que te quedas, que vas á lonxa e dices tú, e para que fun hoxe ao mar? Porque a mellor non valeu a nada.